A ver como estou de guapo hoxe, eh? Que xa estamos aí, ó. Ven por aquí, ande, vamos por fondo, moi bons días. Estaba vendo se tiña un palo ou algunha historia así. Como estamos, familia? Oh, veña, un segundiño de nada, que moito me gusta a min estar ben guapo tamén pa cociñar. Ollo piollo, como que non sempre. Mirade, calor convencional, como case sempre, neste caso, 180 graus vamos a empregar. Imos facer unha preparación casi exclusiva de forno. Por que digo exclusiva? Sí, porque vai todo o forno medio xunto, moitas veces digo, home, é que a xente empregamos unha cousa a outra. Vamos a intentar que todo se remexe xunto, unhas patacas, ben bonitas, que o forno molan moito, xunto cun coello neste caso, pa facer un coello ao limón. E ademais, vamos facer unha gornición pois que vai ter bastante chicha, porque leva tamén remolacha. O que imos facer é, a última hora de todo, para que queden ben grileadas e que ben crocantes, quitamos ese coello e damos como 5 ou 10 minutos de grill e botamos un pouco o coello despois outra vez se queremos. Xa veremos como facemos eso. Agora, o que sí quero é que vexades a ristra de ingredientes que teño aquí comigo, porque son super sinxelos, é facer unha mariñada que ben pode estar 2 horas, 3 horas ou a veces dende o día anterior, non pasaría nada, para que todo quede perfecto. Mirade, ingredientes de hoxe, un coello cortadiño, neste caso, moitas veces, eu sempre digo, canto máis pequeno, máis miúdo, pois para unha tixola, para unha pota, pois podemos controlalo, pero no forno, mellor que sexa así como partes un pouco máis grandes. Temos por aquí tamén un pouco de queixo crema e de yogur grego xunto co allo e o ceboliño. Por qué? Porque imos facer unha salsa despois para acompañar. Por que che digo isto? Porque temos un acompañante excepcional hoxe. Mel, vale? Remolachas, patacas, limón, ourego e un chisco de viño con que imos facer a mariñada. A ver, que hoxe é coello limón. Moi bons días como estás, Lidia? Que tal? Bos días, Iván, moi ben. Ben, bueno, home, ben, sempre estás ben, se estás a cara miña, como non vas a estar ben? Esto creo que me vai sobrar, que limón leva, eh? Leva limón e leva un toqueciño despois de mel para contrarrestar tamén esa acidez. É un pouco a veces, pero a ver, se queres acidez, por que queres quitar? Porque hai que traballar aí. Está ben saber como aproveitar os limóns, porque quen ten limóns na casa, que é moi típico aquí en Galicia, ter, non? Un limoeiro. Limón, sí, un limoeiro, pero claro, dan tantos e normalmente, salvo que os tomes en zume, non das consumido tanto limón. Pero o zume de limón parece que é bo, non? A ver, non sei si lembras, facemos aquí repaso, que fixemos un programa que falamos de mitos xustamente do zume de limón. Sí, recordo, pero como que non era depurativo, nin era desintoxicante, non? Comentamos así algúns mitos. Sí, que non era, non vale pa todo como o allo, moitas veces como o bicarbonato, que eu moitas veces cando empezas a mirar a historia, o bicarbonato está en todo, o allo está en todo a cebola tamén é antibiótica, empezan a decir unha cousa de así, pero non é mal un bo zumiño así de vez en cando. A ver, de limón. Ten vitamina C igual que ten, pois calquera froita, e se outra froita aproveitamos enteira, tamén aproveitamos a súa fibra, non? No limón ao final, se o tomamos en zume, que normalmente enteiro, casi ninguén É que é comerá, masticará eu coñezo o limón. a xente, pero que mastica así como tal, pero que pasa que lle queda a cara do Fari, sabes? Empeza a facer así unha historia rara, ese era un chiste de fai máis Hai anos. moitos vídeos de bebés que lle dan limóns E volven. Xente con mala baba que grava en vídeo e colga en redes, que a min paréceme Pero, o sea, eso que me gusta a min desas historias, que os rapaciños volven a eles. Vou facer unha historia aquí ben bonita. Collen, fan así como a... Non, vichedes algunha vez seguramente, pero así como o conto de non me gusta, non me gusta, e queren volver despois a rapiñar. Igual que cas bebidas con burbullas, igual, é como a primeira sensación como... E despois eu como, quero esa sensación, Quero esa ¿no? sensación. Sí. Bueno, hai a xente que lle presta mellor esa... A min non me gusta moito. Eu de bebidas carbonatadas que lle chaman, A min non nada. son moito. De feito, gústame algo a cervexa, pero se ten moita, depende de algunha marca que ten moita tal, xa non me apetece moito traballar con ela. Eu teño un mal Ben. recordo cando era nena ibas a un cumpleanos infantil que non ten nada que ver os cumpleanos os que ía eu con os que hai ahora, claro, nada que ver. E sempre había esas bebidas, pois, os refrescos, chamados refrescos, no? Na Sí. mesa. E recordo con así con un pouco de vergonza, porque era moi vergonzosa. Pedir, mira, non tedes auga, sabes? Pois non sou capaz Porque de non me eso. gustaba. Bueno, pois claro, eso é unha cousa. A mí a Recordo veces iso. parece que asemellamos ou xuntamos, porque pasaba, sabes por que estou recordando agora? Nas míticas romerías, nas festas do meu pobo, vale? Sempre que ibas a comer a tal, había auga, un viño para os maiores, e xa está, auga da villa, ben fresquiña, perfecta, de Galicia, aquí, lista. Pero como hai unha festa, unha Santa María, algunha historia así rara, a mesa enchíase de bebidas carbonatadas, de limón, de laranxa, tal como o día de festa pódese tomar. E non me gusta nada esa idea de xuntar a festa, eu vou dicir con porcallada, porque esas historias que comen os dentes. Tiña un colega eu, Benito chamábase, que de tanto roer en Coca-Cola, O esmalte dental. O esmalte, o dentista díxolle que parara. Sí ou sí, que iba a é certo, é que hai que ter cuidado. Sempre, como sempre digo, moderación, non? Isto é como sempre, vale. Mira por aquí o que teño. Collo un pouco de viño e cólleme sourego. E vamos coller tamén unha presiña de sal e un pouco de pementa e aceite, vale. Con isto imos facer un aliño maravilloso. O aliño vai ir todo aquí. Mirade, ese ourego vai todo. Se queres empregar outra erva tamén valería. Esto sempre digo, o sea, non pasaría absolutamente nada. Un chisquiño de viño, vale? Pode ser sustituíble tamén perfectamente, non pasa absolutamente nada. Vamos coller unha culleriña destas e imos facer o seguinte, un pouquichiño Hoxe empezamos polo final, deixamos o aderezo feito primeiro para que vaya o que o vai integrarse na receita. Oh, mi amiga, para, que o aderezo é o que vai facer absolutamente todo. Para, xa agora vas a entender. Xa verás como as patacas, a nosa remolacha, absolutamente todo vai ir primeiro mollado, e mentras vou facendo despois os cuarteiróns, xa queda mariñando un pouco. Mariñando, é un adobo, exactamente. É quilicua. Vale. Ben de salciño un pouquiño por aquí, sen problemas, e por suposto unha boa presiña de aceite. Porque ao final esto vai ser tamén a cocción, vale? Vai facer como ese zume que vai levar a nosa fonte de forno. Polo tanto, isto é bastante importante. Aquí collemos unhas varillas, mira, aquí, tal cual, mirade, eso é. E imos botar tamén un pouquichiño de pementa, pero a pementa voulla botar xa directamente ao noso coello, xa verás. Mira, unha cousa importante, aquí truco do almendruco. Esta mariñada vale para calquer carne, vale? Incluso pa un peixe. Que pasa? Que con tanto limón o peixe vaise desfacer antes porque ten unha fibra máis sensible, vale? A ese ácido. E unha cousa importantísima para min, vou botar un chisquiño máis de aceite. Unha cousa importantísima para min é que non poñamos agora esta mariñada toda. Esta mariñada está ahora para unha ensalada, vale? Imagínate, para unha ensalada, para mañá tal, se me sobra, pódese gardar. Pero se eu meto o coello todo aquí, o que me sobra abur polas bacterias, ou xa saberás ti, verdad? Entonces, tede cuidado e faced o seguinte Cando teño esto ben posto, collo o coelliño por aquí, vale? E coloco, por exemplo, nunha destas. E meto en esta porque aí íbase me escapar absolutamente todo o liquidiño, vale? Esto así. Facemos o seguinte, agora sí, vén de pementa, vale? Que podría ir tamén aí, pero eu creo que a pataca eu non lla vou botar, entonces vou deixar isto así. Viña, así, unha boa pementada. Un chisquiño máis de sal, porque botei un pouco alí, pero non vale para todo, vale? Eso é. E agora, collemos, por exemplo, este cunquiño e facemos o seguinte, mirade. Esto é, aí che vai unha, eso é, e dúas, e incluso tres, veña. O sea, ou sexa, que en lugar de facer o típico adobo que fas sobre a carne, pois cubres co adobo. Exactamente, cubres, exactamente. ¿No? Unha mariñada, cuberto, sinceiramente, moita xente, isto pode facer un día pa outro, pero agora con 20 minutos, media hora, como vai levar despois de forno tamén a carne de coello, que é unha carne tamén sensible, unha carne máis tranquiliña, con pouca graxa, con un sabor non moi intenso, se metemos moita mariñada, despois parece que só vai saber a esa historia. O importante aquí é ese pouquiño de mel que vai contrarrestar e que todo isto se empecen a mezclar eses sabores, vale? Imaxinádevos que se molle absolutamente todo, dámoslle unha pequena volta, vale? Eso é, pa que se vayan xuntando e témolo listo. Vale, agora, uns anacos, é isto que vai a estar aquí como 10 minutiños mentras preparamos a seguinte elaboración. Así que deixa esto, se despois temos que dar a volta, tamén o poñemos. Vale. Imos logo rapidamente con estas patacas. Imos facer Hoxe uns cuarteiróns, vale? Cuarteiróns que son as míticas patacas gajo que lle chaman, Ah, non? vale. Cuarteiróns, porque é o corte que se chama así, no? Exactamente. E imos empregar remolacha que eu casi nunca emprego. É certo. Vale, por qué? Porque o seu sabor terroso, moi característico, a súa tal, sí, non? Mm. Hai moita xente que lle bota para cocela din con leite, hai que cocer despois recocela outra vez un pouco de vinagre, quitarlle o amarguexo e tal. Asada, como vou na facer hoxe, vas flipar Pois mira, como vai a ser queda. a primeira vez que probe a remolacha asada. Dígoche que che vai encantar. Acórdate que a ti que che gustan eses sabores así intensos, pero o sabor de terra vaise por completo. E pódese facer tamén unha especie de papillot, vale? Despois hai moitas veces hai que ter cuidado con ela porque eso tinta que mete medo, eh? Sí, de feito. Claro, pero mirade isto, por favor. Mirade, mirade A ver, que normalmente remolacha. non as vemos así, cas Mira, follas. É difícil. Sí, é Pero difícil que vas ao velas. mercado galego e Pero mira que temos bonito. desto porque son da horta. Mira que cor. Son da horta, claro. Xa só co tinta eso. Sí, de feito é un pigmento que é un antioxidante, chámase betalaína. Xa empezamos. Que se utiliza como Betalaína. pero utilízase como colorante alimentario en outros produtos, Vale. justamente porque dá moita cor. O en moitas etiquetas o podemos atopar como o E 162, que moitas veces vemos eses números, eses es nas etiquetas, Sí. e eso que é? Eso é ha de ser trapallada. Mólame, mira, a palabra trapallada é máis galega que outra cousa. Eso, trapallada. Son trapalladas como que non? Mirade, trapallada tamén é isto, facer uns cuarteiróns, pero que quedan increíbles, a min encántame. E o truco, ahora vou nos enseñar como fago eu normalmente, vale? Para ir ao vértice, para que quede máis ou menos igual. Porque quédanche moi ben, a min non me quedan tanto. Fácil. Collemos a pataca, en vez de facela así, así o viés desta maneira. Metemos un corte así, metemos outro corte así, en ese corte facemos outro máis pequeno, máis grande van quedando. E agora aquí sí que podemos afiar para que queden, evidentemente, se é máis parella, pois perfecto, porque van quedar todos parecidos. Pero estou un pouco en desacordo con que todo quede igual. As patacas son como son, entonces hai que querelas como eu quero o meu corpiño. É que todo vai pa dentro, que máis dá? Encantaríame que eu fose a ter un poquiño os xeonllos non tan grosos e ter un pouquiño máis de cu, porque me chaman cu carpeta, e gustaríame ter un pouco máis, pouco menos de papo. A ver, oh. Tss. Quérete un pouco, viña. Pois está ideal, ademais, manter a tona, porque falamos algunha vez que xustamente a fibra da pataca case toda está na tona, e normalmente a comemos pelada, pois así, deste xeito, disminuímos o índice glucémico. Pois así sabe que pois, flipas. as persoas con diabetes pois, van a elevar menos a glicosa despois de comer a pataca, mantendo a pel. Vale, e se non és diabético tamén a podes comer, E se non tampouco és che ven mal, non? Vai a ser máis saciante. Hai algún que me di que outro día párame un na calle, era un home, chamou. Eu sempre normalmente pregunto polo nome, chamábase César. Vale, César, saúdo dende aquí, anda, viña. Ah. Era simpatiquísimo, eh? Pero empezou, porque Lidia, cada vez cando fala, pois diabéticos son diabéticos hainos, pero non hai tanto. E digo eu, inda que non sexas diabético, podes comer igual. Que non hai, é que non hai tantos. É que hai moitos, verdad? Non hai tantos. É que César, dígoche. De feito, creo que é unha das enfermedades que evolucionou nos últimos anos, 20 anos, como para moito máis, non? Moito, Sobre non todo sei os tipo, a porcentaxe, os pero tipo aumentou 2, pode moitísimo, ser? Sí. Sí, non? Sí, incluso a edades cada vez máis, cada vez dáse máis cedo a diabetes tipo 2, non? A diabetes tipo 1 normalmente maniféstase pois na infancia, na adolescencia como moito, e a diabetes tipo 2 antes diagnosticábase pois a partir dos 50 ou 60 anos, non? E agora xa é bastante, bueno, non é infrecuente ver os diabéticos tipo 2 con 30 anos, con 40 anos, non? Ollo, porque isto tamén é o que che digo eu, que hai que facer as cousas. Sí, César, Esto por aquí. hai moitos diabéticos. César, hai que documentarse. Pero bueno, Pero igualmente é o que ti dis, as recomendacións nutricionais para xente con diabetes tipo 2 son as mesmas que para a poboación xeral. Quero dicir, por eso que todo o que recomende para unha persoa con diabetes é recomendable para alguén que non ten diabetes. Home, eso xa É simplemente que as persoas que teñen diabetes teñen que miralo máis, non? Eso que lle dixen eu, espera, dixen, ti créeme, por favor, créeme que se fas que comes un pouco máis de fibra da conta, porque a ver se vas ter medo de que tal, non che vai pasar absolutamente nada. Mira, pataquiña da boa, eh? Pataquiña galega. Esta, mira, tiña por aquí, que a veces pode pasar. Quitamos, ábreme aí que xa vai directamente eso. Esa esquiniña, sen máis, quitámola, estaba repasando, non leva ningunha máis, está todo perfecto. E aí queda esta, ves, que antes xa vira, dixen, aí hai outra que ten un gargarillo. Vale, listo. E aquí, agora, un segundiño de nada, para que non se me olvide un pouquiño de sal, vai ir un pouco desa mariñada que a outra está aí funcionando co coello, pero aquí checa unha cousa que teño que facer eu. Ja, ja, ja. De auténtico cociñeiro perruqueiro ao cociñeiro ciruxán. Aí o tes. Aí vou. Nunca poño guantes. Que vas facer? Como? Vou facer? Vou a manipular Que ibas a remolacha. Que pensabas que iba a facer? Non sei, un tacto rectal ou algo. Ah, bueno, onde vas ti? Escoita, aquí se me foi a cabeza. Aquí ahora mesmo, vivo e coleando tas ti. Ou igual axudar un parto dunha vaca, pode ser tamén, eu que sei. Cuidado que fago, eh. Eu fago o que sexa, a min dime ti. Eu por imagínate que tes un día que facer por radiofrecuencia. Eu, dime, señor doctor, como vou? Aí ir metendo tal. No, bueno, estaba pensando eu que para o parto da coello. vaca necesitas un máis Eso é, máis porque largo. senón é unha... Víchelo algunha vez en directo? Sí, vi, Buah, vi. Bueno, se está de, pues, da aldea, como a min tamén eso, os que naceron na Coruña toda a vida e non tuveron unha aldeiña como a min, pois a veces pérdense cousas como que cando vai o tal, e ten que mirar, e mete alí a mau enteira na vaca. E a vaca, pois, mansiña de todo. Home, a ver, proporcionalmente o tamaño igual non é tanto. Ui, ya, estou pensando, eh. Bueno, vamos alí, vamos coller unha. E o que vou facer, por exemplo, para que vexades como vai, é xa manipulala só aquí. Digo só aquí porque esto, en serio, que pode ser unha auténtica artistada. Se esto É que esto toca é comestible, eh? calquer cousa tal, pero eso que vou facer eu é directamente coller aquí esto e poñelo por aquí. Pero quero que este ben, ben lexos agora mesmo hoxe, porque senón a táboa queda que flipas como queda. Por eso me puxen uns Ah, guantes. os guantes. Pero igualmente esas follas teñen un sabor así parecidas da espinaca, da celga, así como Pode ser. amarga, terrosa, así salteadas, así con allo, poderíanse comer. Que pasa que non é tan habitual encontralas á venta así a remolacha cas follas. Pero Bueno, son eso é comestibles. como digo, é que moitas veces ti non crees que a xente o que fai é empregar, como se chama, a remolacha que xa vén cocida, precocida. Sí, claro. Vale, hoxe que é en moi día hai alimentos que xa os comemos cocidos, é como os espárragos brancos. É que licuá, é que licuá. Poucas veces na casa os compras, pois se os compras e os sabes facer cun pouquichiño de auga, limón e azúcar, ou un pouco, flipades como vai, ou un pouco de vinagre, cocidos ben cocidiños, vale? Vamos lavar aquí un segundiño. Por se ten algunha terra, temos esto. Sabedes o que pasa? Hai que ter ata tino, en serio digo, co coitelo, porque como lle empeza a coller un pouco de esa esto tal, vai o carajiño, eh? Mira, esto por aquí. E o que vou facer eu tamén é cuarteirós, así, así. Vaslle botar algún Así. aderezo despois ás patacas. Vai ir aderezadas absolutamente todas con Ah, esa ca mesma historia. mariñada. Exactamente. E collo esta chisma de porcelana porque así non vou a manchar absolutamente nada. Mirade como vou facendo. Vale, esto como vai, eu creo que con unha para facer o primeiro día de proba, vale, para que vexas e tal, vai nos valer. Así que esto cortámoslo así, así, e esta por aquí. Veña, mira que cores. Estaba pensando que a remolacha creo que Mira só a que comín cores. cocida en crema. Probei unha vez, creo que unha crema fría de remolacha con yogur ou algo así. Nós fixemos con remolacha aquí xa no Estache Bo, con remolacha fixemos, como se chama? Unha sopiña. Que era de, sí, é unha sopiña que era de país nórdico, dunha cousa así, que era como moi típica por alí, e facíamos unha historia. Vale, aquí nós. Mira, non viches na túa vida manipular unha remolacha e non manchar absolutamente nada. Pois xa tes uns guantes, andar un pouco de tino, limpar todo. Os coitelos son sagrados pa min e telo listo. Vale, agora, vale, o único que temos que facer é, mira, remexer un pouco isto que tiñamos por aquí con esta historia. Esa pouca que nos queda aí, vouna deixar por si preciso despois mollar algunha. Vale? Aquí, directamente, tiño os garfos listo, e empezamos a facer así. Vale, que se mova un pouquichiño de sal. Imos tocar. O normal é que vaya manchando un pouco a pataca, non pasa nada, es esa cor que creo que fan, ti dicías antes dun colorante, creo que hai roupas que se fan con este tinte, eh? Ah, non teño nin O sea, idea. Pode ser unha auténtica pode ser. maravilla. Sí, pode ser. O tempo de cocción é diferente da pataca e do Isto coello. é que onde vén o truco e gústame moito a pregunta porque así a xente na casa pode empezar a afiar xa cas súas cousas. Esa pouquiña máis de sal que teñamos por aí, non vos preocupedes, non vamos a botar máis, despois tamén podemos a última hora, pero o importante agora é vai a estar uns 50 minutiños, vale? 40, 50, todo xunto. Todo xunto. Todo xunto, vale? Tal e como estábamos facendo fai un momento, imos meter aquí e despois, a última hora, xa verás o que vou facer. A última hora, isto vai así por riba, os zumes do propio o coello vai deixar tamén os zumes da súa carne, da súa historia. Vamos a quitar o coello de enriba porque vai a estar tostado e vamos grilear a parte de abaixo para que colla outro tostado tamén a parte de embaixo. Ese toque crocante é necesario ou obligatorio? Non, ningunha das cousas que estou a facer é necesario ou obligatorio. Pero, se ti agora. Che gusta que isto quede como medio crocante e tal, e vas a meter só 50 minutos, non vai. Pero eso ímolo mirar despois cando nos metamos xa na súa cocción. Así que agora, 90 minutos, como, os 90, 50 minutos a 190 grados, 180, vale? Depende do teu forno. Eu, de feito, baixei a 180 porque o meu forno vai bastante, bastante ben. Neste caso, como vos dixen, aí imos colocando, home, unha cousa, non encendemos o lume. Pasou. Todo perfecto hoxe. Ah, pois sí. Pero é máis menos que mancha. É sinxela a receita, moi sinxela. Estes que están de manipular, non os quero aí, vale? Isto é importante. E toda esta fumada que é, non é máis que aceite e tal, pa dentro para Mira, que que hai vaya vida máis salada pataca fritida, non? Pois temos outra opción que mancha menos e que dá menos traballo. Exactamente. A ver, esto pensade. Moitas veces cantas elaboracións fai, hai que tú chegas a tal, colles un polo, mételo no forno, moitas veces eu, chámase rustrideira. É como unha especie de bandexa que ten buratos. Víchela algunha vez? Vale, na casa seguramente vos sone, no? Pois esa rustrideira non é outra cousa que a graxa dese polo que se pode levar aberto a mariposa, que xa o fixemos aquí tamén, ou algunha historia, vaya caendo encima de outra bandexa que leve patacas, leve remolacha, leve nabos, leve o que che dá a gana, o que che podes meter por aí. Depende sempre respetando os puntos de cocción, nada máis. E aquí, mariñada feita, salgada, tal, un toque de pementa, que sempre lle ven ben a estas historias. E con ese limón e ese chisco de aceite vai estar perfectamente. Así que acompáñame, por favor, ata o forno, porque nós, xa vos digo, 40, 50 minutos imos mirando, imos regando con eses zumes tamén por riba de todo, e cando vexamos un pouco como vai, volvemos para ensinarmos como se dá o toque crocante final, que é un chisquilichasqui para empezar a papar. Pois veña que isto xa está no punto exacto. E aquí imos facer unha cousa, mirade, vou apagar o forno, vou volver a encendelo porque senón non sei ir pa atrás. Son un pouco trapalleiro pa estas cousas. Funcións de cocción, e o que vou buscar agora é grill, vale? Grill, ai, grill, grill máis turbo. Isto é unha auténtica máquina, non estache vos só, temos máquinas, vale? Grill, pa diante, 2:30, pa diante, que se empeza a aquecer. Veña, perfecto. E o que facemos nós? Ten cuidado aí, non te me cae mi Ivanciño. Veña, aí, aí, xu. É un karate kid como sempre, mira, aquí vamos, eso está. E agora teño todo isto preparadiño para qué? Para que agora ti vexas como se fai isto en 50 minutiños que leva. De feito, leva 52, vale? Mira o que está pasando aquí. Temos, vou deixar estos trapiños, vale, non encontraba as luvas e dixen, va, uns trapos tamén valen que non pasa nada, non me falta levar unhas luvas. Agora temos o noso coello no punto exacto, non? Pódese dicir que está casi perfecto, pero esa pataca pode coller un punto crocante para quen lle guste, vale? Isto tamén é unha cousa tal cual. Entón, o que fago eu é o seguinte, mira. Para que se conserven eses zumes dese coello, para que todo este no seu sitio, collo unha das miñas historias por aquí e vou collendo e fago isto. Mirade, non nos queimamos, que isto é importante. Vou facer o revés e vou quitando este coello pra aquí. Como me gusta. Mira, mira como se desfai. Mira. Mira, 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 botei ya a Sin man aí. necesidade de marcalo primeiro, que moita xente marca primeiro, non na tixola despois Pódese facer, depende da fornada, pero sabes que a mariñada e con todo, sabes moitas veces o que pasa. Hoxe non botei allo, pero cando botas allo, algunha historia, gústame tamén que mo digas, despois quéimase moito, vale? Entón, va, non é preciso, non o vexo eu. E aquí, así, facemos o seguinte. Esto tapámolo, vale? Vai facer bafo de seguido, non pasa nada, porque así o que facemos é que eso non se como que os xugos se vayan como poñendo no seu sitio, vale? Que este ben posto. Esto, facemos o seguinte, que levalo a grilear. Claro, para que quede máis crocante. Exactamente. Acompáñame alí e ábresme ti o... Ah, perfecto. Maravilloso. Ven comigo tamén. Veña, así vamos todos xuntos. Gracias, Lidia. Eso, agora, para esa crocancia da que falamos, con eses zumes e pa diante. Veña, ven comigo. E polo tanto, o que facemos nós agora é a última salsa, porque isto está un pouco como metido nunha receita grega. Vale? Receita grega, e por eso vou facer como un mexunxe de iogur, que llaman grego, pero tamén é cremoso, non? Sí, de feito moita xente pensa que o iogur cremoso ten moitísima graxa. Quería poñer un pouco en contexto isto. Vale, a ver. Ti que pensas que ten máis graxa? Un iogur grego ou un queixo fresco de untar como este? Eu creo que o queixo fresco máis. O queixo fresco máis. Vale. Pero moita xente asocia, veña, leite, vale, iogur normal ou desnatado e queixo fresco, non? Sí. Pero como que o iogur cremoso como si fose algo que ten moitísima graxa. Pois non, o sea, que ten máis que outro iogur. Non quere dicir que teña moita, que o sigue iogur tendo natural de o iogur típico básico, non? Pero sigue tendo menos, por exemplo, que un queixo fresco de untar. Normalmente adoita ter a metade que un queixo fresco de untar, pa que poñamos un pouco de referencia. Non é algo que teñamos que evitar porque tamén é máis saciante. Vale. Vale, hai moita xente é capaz de tomar un yogur cremoso sen azúcares engadidos natural. A min gústame, pero non é con capaz ese de tomar un ácido. yogur básico, digamos, sen azúcar. Vale, pois pois pode ter os seus usos, non é algo que teñamos que desterrar. Vale. Eu sei o que pasa. Hoxe estou facendo unha cousa. Chámase yogur cremoso e eu quero que quede aínda máis cremoso aínda. E por qué? Por eso lle boto esa... E moitas veces falamos, vamos a fiar co que dis, que parece interesante, graxa e cremosidade. Creo que van xuntos un pouco, non? Porque é verdad, que é máis cremoso? O queixo ou o yogur? O queixo, é como di Lidia, ten máis graxa tamén, vale? Que estas son as cousas. Por eso, hoxe o que imos facer nós é facer unha cousa tal que así. Creo que podemos botar todo. Ah, non vamos a ser tampouco preguiceiros, veña, todo por aí. E vou facer unha cousa, a última hora de toda, que é para darlle un pouquichiño de aceite, de nada, mirade. Esto sabes por que vai? Cando vas a Grecia, non sei se che pasa a ti, fuches algunha vez Sí, fora? Vale. estive. Encántame o país. Encántame como E nas comen. illas gregas tamén. Encántame como comen. Unhas illas non estiven. Teñen aí unha serie de cousas, hai unha non teñen tapas, non lle chaman tapas, pero teñen tapas que lle chaman mesé. É como que che dan como probiñas en cunquiños pequenos, e non en platiños, e encántame. E sempre, ou moitas veces, non sempre, como a todo, o que fan é darche como acompañamento unha salsa dun yogur, dun tal. E gústame moitísimo como fan. Hai outra cousa que lle chaman tamén eles sasiki, vale? Que o que lle botan é isto máis ou menos, con este allo que imos agora a limpar e relar aí dentro, e pepino, o cogombro, non? Utilizan Que moito tamén falamos as olivas negras, Vale, non? Tamén nas exactamente. salsas. Sí, porque ao final é unha cociña mediterránea, non? Totalmente, a Mediterránea é a que baña os países do Mediterráneo, claro. Porque que non é, a veces, moitas veces, non, a Mediterránea é simplemente a que comemos que se come en Barcelona. Non, No. o Mediterráneo é moito máis. No, sí, claro. o que? Exactamente. Bueno, pois isto, para min, agora, aquelo que se está grileando, facendo esa crocancia, ese coello que temos aí. E agora, isto que vou meter aquí facilmente e dalle un sabor espectacular, isto despois pa unha rebanda do almorzo de Lidia, esas que che gustan a ti Sí, sí. con ese E si é allo aguacate. negro aínda me gusta máis. Vale, con allo negro. Sí. Imos facer, xa fixemos algunha cousa, pero dentro de tal imos facer unha historia con allo negro. Teño na cabeza algún platiño tamén con allo negro. Eu xa Que non fixera terás ti unha na cabeza, sopiña. claro, na túa Bueno, cabeza. claro. Mil. Escoita, hai unha cousa importantísima pros cociñeiros que non podemos parar. Imagínate no estache bo non? Non podemos parar de facer historias nin tal, porque senón repetímonos. Así que nós, mirade, imos cuadrar así esta historia para que esa sea xa unha boa amada. Doulle un toqueciño a este ceboliño que vai ir por riba desa salsa, xunto con esa salsa. Esperamos agora 5 minutiños de nada, vale, que se vaya facendo ese coello, e nun chisquilichasqui emplatamos coello, patacas, remolacha asada, que vas flipar. Vou probar. É unha boa salsa. Veña que nos vemos. Hoxe cociñamos coello ao limón con patacas e remolacha asada. Comezamos exprimindo os limóns para facer un aliño xunto con ourego, viño branco, mel, sal e ben de aceite, remexendo para que se integren todos os sabores e verter sobre os anacos de coello, deixando que mariñe uns minutos. Por outra banda, cortamos as patacas e as remolachas en cuarteiróns para pasar unha bandexa con parte do aliño que quedaba xunto aos anacos de coello, enfornando uns 40 ou 50 minutos a 180 graus. Tras ese tempo, sacamos o coello para meter nunha tarteira, gardando así os seus xugos, e deixar as patacas e a remolacha coa cocción en grill uns 10 minutos máis para que queden ben crocantes. Mentres, mesturamos o queixo crema, o yogur, sal e pementa, cun chisco de aceite, un dente de allo relado e ceboliño picado, facendo unha salsa ben cremosa coa que emprataremos o coello xunto coa súa guarnición e a papar! Ai, Dios mío querido, que cousa bonita fixen hoxe, eh? Mira, a máis que ves de remolachiña miña. Veño cor remolacha, é verdad? Ai, Dios mío, Certo. como que non, como que non? Mirade, aquí a cousa é ben sinxela. Meter todo no forno nunha fonte. Remolacha crúa que collimos da horta, unhas patacas ben galegas, ese coello da casa. E despois fas unha salsiña de yogur cun pouco de queixo crema e tal. E mirade como lambemos. Esto é o coello a limón do Estáche Bo. Aburiño! Que? Está boa a remolacha, sí, eh? Que che pareceron? Home, logo.